Presten atención a Rogelio Santos Queiruga, boa noite. Como el mesmo di, un labrador que escribe dende o mar e manexa as redes de pesca tan ben como manexa as redes sociais e navega por eles con vídeos cargados dunha beleza como esta que van ver a continuación. Son 2 minutos, non deixen de prestar atención. Aí vai. Hai tesouros valiosos que se esconden en cofres humildes, e é así como te podes chegar a enterar de que en Galicia hai tiburóns azules, pero tamén os hai grises, de que hai lombrijantes enormes que quen os colle os devolve ao mar cando están en veda, que hai carabelas portuguesas que pican e miles de millóns de pateiriños. Tamén que choco é o femia, e que hai buguinas que se as arrimas ao oído podes escoitar o ruído do mar, pero tamén unha voz que che di: por favor, non me leves para a casa, que quedamos moi pouquiñas, devólveme ao mar. Corvinas estranxeiras e como son as ovas de calamar. Podes descubrir o peixiño que se aguanta boca arriba, pero tamén boca abaixo, porque pequeniño e todo é capaz de vencer a forza da gravedad. O pateiriño rojo sin coselo, o que parece un marciano ca súas anteniñas. O santiagiño que comías cando eras pequeno, e o pateiro da pata larga que parece un extraterrestre. Vistes como si queremos que haga pulpos grandes hai que liberar os pequenos, que os dragoncillos non só escupen lume, sino que tamén os hai no fondo das rías. Como aletean as raias mosaico tras ser liberadas das redes para que se recupere a especie. Vístedes como é unha faneca brava, e que non é o mismo un rodaballo que un San Martiño, que un pinto, que un curubelo ou que un pequeno sargiño, e que da mesma maneira tampouco é o mismo un furtivo que un mariñeiro. Señeivos o berberecho gigante e tamén a madrenla que recorda o dragón de Son Goku. Vístedes as sofiuras misteriosas e elegantes, e que no fondo do mar todas as súas criaturas, sean bonitas ou non o sean tanto, todas son importantes. Presenteivos ao escorpiato, o monstro cabezón que ten o interior da boca azul. E, como non, liberamos o cabaliño de mar sobre o que Poseidón surca os océanos para que as rías gallegas sean cada día máis e máis bonitas. Porque o mar e os peixes en Galicia son como un tesouro que podemos disfrutar ao velos, pero que tamén temos o privilexio e a responsabilidade de coidalo entre todos. Aquí non hai que pedir aplausos, isto sae espontáneamente. Todo isto falo ti. Ti só na barca. Ti vas na túa barca e levas... É que vas cun teléfono móvil ou cunha cámara? Levo o teléfono móvil. A verdade é que hasta eu mismo me emociono ao velo. Porque nace dun sentimento que temos moitos gallejos, que temos todos os gallejos, non? De amor polo noso mar, pola nosa terra e polos nosos mariñeiros. O que pasa é que ti dices aí cunha fórmula... É ben certo que eres un mariñeiro que levas cantos anos no mar, 25? 25 anos, aínda que desde ben pequeniño aí no medio de aparellos e peixe con meus pais, cos meus veciños. Sí, a verdade é que polo teu corpo máis que sangue o que corre auga de mar, non? Casi, sí. Porque o teu avó, o teu bisavó, o teu pai, todos, non? Xente de mar. Sí, de Queiruga, ti apelidas de Queiruga e eres de Queiruga. Son de Queiruga, sí. Ali onde había un pequeno porto natural, onde ali sempre conto cando vou aos institutos dar charlas sobre estes temas, que ao igual que en todos os pueblos de Galicia, nos costeiros e nos do interior, había superhomes e supermulleres, porque o que tal teñen traballado nosos pais e nosos avós, eu sinto unha profunda admiración por eles, porque sempre se di que o traballo do mar é duro, non é nada duro en comparación co que era daquela, que había supermulleres que cargaban pesos de 100 kilos na cabeza e que os levaban a 1 kilómetro de distancia para ir a vender a lonxe de Ribeira. Os homes tiñan que ver na oscuridade porque non había alumbrado público nin porto, cargaban entre todos as dornas e as camelas e os botes ao lombo para abrijalos do temporal, e de aí vimos, e debémonos de sentir super orgullosos en todos os pueblos de Galicia desa xente. Sen dúbida. Ti por circunstancias da vida deixas os estudios cando tes 14 anos, pero recupéralos máis adiantes, fas a eso, fas o bacharelato, e un día un profesor de literatura descubre en ti un talento. Pois sí, o meu profesor de lengua castellana, Xavier López Marqués, no Instituto de Ribeira, porque nos poñía, aparte de enseñar ortografía e literatura, pois a facer moitos comentarios de texto. E aí el veu un talento en min, sorprendeulle que un simple mariñeiro escribira tan ben e comunicara tan ben. Así que el foi moi xeneroso porque me animou a que, porque non facía
un blog ou algo, escribía e cultivaba ese talento e a par pois tamén melloraba a ortografía, aprendía a expresarme mellor. Así que empecé a contar as cousas do mar nas redes sociales, en Facebook e demais, e a facer os vídeos na lancha, co móvil. Non, é maravillosamente ben, porque además acabaste convertindo ti un pouco en mestre, porque esos teus vídeos son vistos nos institutos polos rapaces, os profes poñen nos ali. Por exemplo, este vídeo que imos ver a continuación, este tiña que contratarte, o xa, para a Xunta de Galicia, para falar do que hai que cuidar e querer e amar o mar. En tan poucas palabras, en poucas imaxes, dis tantas cousas. Vexan isto de centolos. El vai a ir collendo centolos e el vai soltando, vai dicindo que costa cada centolo. Bueno, vexan vostedes e logo falamos. Non lle deixen de botar ollo ao vídeo. Verán vostedes. Poder de comunicación total. 20 euros. 40. 60. 80. 100. 120. 140. E xa non di nada máis. Ti ese día podías ter gañado 140 euros, volves con eles, vendes 140 euros, centolos e ala, tan tranquilo. Tan tranquilo non. No, tan tranquilo non. A verdade é que un vai máis tranquilo para a terra facendo as cousas ben e, sobre todo, pensando, cando vas ao mar, como debe facer unha vida tamén, non pensando solamente nun mismo, sino tamén pensando nos teus compañeros de profesión e nas generacións futuras. Eu non teño fillos, pero sí que considero que os rapaces de Galicia é o noso futuro, non? Os rapaces, os fillos e netos, os gallegos. E hai que pensar tamén un pouco neles. Cada unha desas centolas pois ten uns 15.000 ovos, e se eu a levo para vender por detrás, porque nas lonxas hai que vender todo oficial, pois ganaría eses cartos, pero estou privando de que para o ano que ven, ou o siguiente, eu mismo ou outros compañeiros podan ganarse a vida. Entonces, e estás te dirixido tamén aos consumidores. É dicir, eu teño visto centolas dese tipo, bueno, no meu prato, quero dicir, comimos, e ao mellor non debemos de facer iso. Non debemos de facelo, sobre todo porque o de coidar do mar... Non debemos de compralas. Non debemos de compralas, non, porque estamos contribuindo pois a que o mar cada vez teña menos. Non queremos poder continuar comendo centolas sempre. Os vídeos de Rogelio fanse populares en todo o mundo, ahora mesmo, porque nos explican como amar ao mar, como coñecer a diversidade enorme. Por exemplo, este vídeo que temos aquí, descubrimos que en Galicia hai un peixe que se chama peixe, como é, trompeta. Peixe trompeta, bueno. Coñecen o peixe trompeta, miren por aí. Ese bautixei no eu, Sí, sí. Ainda que o pareza, non é a hélice da nosa lancha. Trátase dun peixe trompeta que ven hoxe nas nosas redes e que antes de liberar quixen gravar nun pequeno vídeo, pero non se deixa, como fan os rapaces pequenos que queren saltarse do colo cando non están a justo. Está moi ben. Pois os peixes que son bueno, digo que hai unha gran diversidade. A todo isto, ensínanos tamén que peixes están en comida, que se di habitualmente, aqueles que se poden consumir ou que se deben consumirse unha temporada, eso tamén é moi instructivo. Efectivamente. E máis, intento tamén dar a conocer outros peixes que ao mellor non se conocen tanto, claro, porque estamos habituados a conocer os da plaza, non? O bacalao, a merluza, os máis conocidos. Exactamente. Pero hai moitos máis que teñen un valor moito máis alado económico dos cartos, porque teñen unha belleza sin igual, singularidades que os fan únicos, e que moitas veces solamente hai en Galicia, porque hai especies de raias que só hai en Galicia, hai migracións de especies que só se dan en Galicia, e temos que aprender a valorar esos ecosistemas, que é unha riqueza que non é só dos mariñeiros. Hai quen di, o mar é dos mariñeiros, non. O mar é de todo o mundo, de todos os que estades aquí, da xente que nos está vendo de todo Galicia. O mar non é só da xente que vivimos na costa, é das aldeas do interior, de Ourense, de todo o noso país. A ver, chicos, chicas, Decaders, métete, dinos, claro. Cousa que creo que hai moita manga ancha con iso que é o furtivismo. Hai que facer unha concienciación social para que a xente non lle guste o furtivismo e cando vexe un furtivo diga e non hai que ben que me teño unha cea boa para esta noite. Concienciación social contra o furtivismo, amigos. Atención. Fala unha de Malpica, que sabe disto. Sabedes que é o máis bonito de todo isto? E para min o máis satisfactorio de todo é ver
Porque, claro, hai unha crisis grande de confianza hoxe en día. Entonces, quizás o peor que hai para un mariñeiro ou para calquera outra persona é quedar como ao parvo. O sea, que todos o estean collendo e levando para a casa e eu non. Entonces, ver como outros mariñeiros, un mariñeiro fai pouco de Cambados, perdón, Juanfra, grabando un lombrejante un día, outro día outro lombrejante con ova devolvendo ao mar, ese é o maior logro, porque é superar eso, que os parvos non son os que respetan. Os parvos son os que pensan que, facendo como estamos facendo hasta ahora, pois que o mar iba a durar así para sempre, e non vai durar así para sempre. Entón, quizás eso é o máis satisfactorio para min. É máis lento o camiño, pero máis seguro. Sí. Bueno, a ver, mirade para a pantalla. Unha pregunta que lles fago, se non temos o mestre que nos contesta. A ver, atención. Vos poño esta pregunta a todos. Este lumbrigante foi capturado en Galicia, verdadeiro ou falso? Que decides? Pode ser verdadeiro. Que din na casa? Este lumbrigante é galego ou non é galego? Verdadeiro. Eu digo que sí. Sí, A ver sí. que fale, a ver que fale, un momento. No, é que pregunta trampa, a ver, por que credes? Tedelo claro? Verdadeiro ou falso? É verdadeiro? Por ese color que ten, eu diría que non teño nin idea, pero Vale, que seguro que vai por aí. É verdadeiro. Nós marcamos verdadeiro. Veña, pois din Por que é qué? verdadeiro, Por que non vai ser? pero atención, cal é a razón de por que é verdadeiro. Presten atención, Rogelio. Pois a ver, é gallego, pero tamén podría ser de Escocia ou de Inglaterra, Que porque é estaría o boixo, lombrejante non pasa. europeo, que efectivamente, como moi ben dixestes, é azulado ou verdoso. Mentre que o se vía aí ao lado era de color marrón, que é o lombrejante americano. Pero en que sobre se todo- distingue? En que se distingue? Sobre todo, para saber que é gallego, vamos a decir o truco, e sobre todo se ides a algunha pescadería a comelo. Eso. Si os lombrijantes son de diferentes tamaños, e un ten unha cinta aislante negra como ese, outro ten un cordel, outro ten unha goma do pelo, é que é gallego. Porque Ese os de aquí. mariñeiros usamos o que temos á man para poder atarlle as pinzas no barco, e así van. Mentres que os o de fora e os de fora levan gomas. que as gomiñas marróns son todos moi iguales. O sea, as gomiñas de son os de fora. A ver, que hai que apañar. Pillo ti, Eso non me vas a adivinar ni de broma. Mira, vamos. que non ibas a ver. Veña, vamos con outro. Veña, vamos con outra. Seguinte que nos poñemos aquí. O peixe sapo e o rodaballo son o mesmo peixe? No. Categóricamente din que non. Que iso falso. Vemos agora a resolución en pantalla. Mira, aí está o peixe sapo Aí está. e o rodaballo. Que ainda claro, en galego chamase peixe sapo, non existe rape. Pero que tamén se coñece por rape. Sí, o que pasa é que cos nombres ás veces hai moita confusión porque en cada sitio chamamoslle dunha maneira aos peixes. E os nombres non está mal, os nombres comuns en cada sitio cada un ao seu xeito. Quizás hai máis problema para diferenciar o rodaballo do curuxo, pero tamén ten o seu truco. É que o rodaballo ten como uns bultiños pola parte de arriba duros que o curuxo non ten. O curuxo é completamente liso, mentras que o rodaballo ten uns petuquiños todo pola parte superior. rugoso, así. Efectivamente, Mira, eso entendemos. Mira este outro. Cal é o nome deste peixe que aparece agora en pantalla? É un pinto ou é unha maragota? Ai, Maragota. marajota e media. Un pinto. Que pode tal ves ser. aquí esta xente? Está Ou pinto, preparada? ai, non, ai. Ai, a de Pola- Marcial, a ver, dubidou, Pola Cal é? pinta podría ser un pinto como os cabalos que Sí, son así de pola pinto. pinta, un pinto. Pola pinta un pinto. Exacto, pola Non pinta. sei, eu Pois a ver, un pouco, atención porque este peixe é Pinto. un pinto. Bonito. Ahora Pola vemos, pinta, vos- un pinto. e ahora Faltan vemos vos os mira, dous. fotos de Rogelio que nos ver. distingue aí entre un pinto e unha maragota. Hai diferencia, Hai diferencia, sí. O pinto é un dos peixes máis bonitos que temos na nosa costa e ademais que non hai dous iguales. É super bonitos velos así ao natural. Non sei que pensarán se o pinto e a marajota é a mesma especie ou se serán especies distintas, se serán o home e a muller. Aí van aí salta tú non me meto, pero parece, incluso o sabor é moi parecido, ¿no? O parecido, sí, ¿no? Sí, sí, Serán sí. da mesma especie logo. Pois sí son da mesma especie. Son O que home e pasa é muller. que non son home e muller, son da mesma especie. Pintos e marajotas teñen machos e femias propios e ademais non se suelen mezclar para criar. Aínda sendo da mesma especie, parece que están aí en proceso de se separaren. Anda. Están evolucionando. Están evolucionando aí. Fijadevos que cousas pasan aquí. Vamos agora co polvo, que este é un bicho que nos interesa a todos moito. O polvo, os machos, aparece aí, teñen as ventosas máis grandes que as femias. Isto
Isto é verdadeiro ou falso? As ventosas dos machos polvos son máis grandes que as Que das van ter? femias? Que van ter? Que van Que van ter? Mírate, Falso. mírate. Que van ter? As femias máis Porque se grandes xa un todo. macho van ter máis. No. Di que non. Rogelio, ti que dis? Pois que acertan, non. O Ben. que teñen as femias é os raxos máis largos as femias que os machos. Por qué? As femias teñen os raxos normalmente máis largos que os machos e ademais teñenos simétricos. Os machos suelen ter un raxo máis corto que os outros 7. E a femia ten os raxos máis largos porque como é sobre quen recae a tarea reproductiva, tense que alimentar millor e ten que ser máis habilidosa para alimentarse. E ao ter os raxos máis largos, pois pode buscar nos furadiños das pedras para alimentarse millor según os que os estudian e saben desto.